Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos a facer unha rutina sinxela pero eficaz para manter o corpo en movimento. Ti marca o ritmo e eu acompáñote. Comezamos. Benvidos un día máis aquí a Pulso Activo. Como está a miña xentiña? Ben. Hoxe é un día especial porque temos a unha delas de cumpleanos. Eu creo que a min hoxe notase menos sorriso que foi un día especial e foi grazas aos meus compañeiros. Si, dimoslle a Silvia unha pequena sorpresa ao principio da clase. A min encantan os cumpleanos dos máis. Encántame prepararlos con globos, con guirnaldas, con dibuxos, con fotos. O confeti intentamos aí darlle como se podía, pero... Pero a min dame igual porque o que me fixo moita ilusión foi que eles tiveran ese momentiño para min. Para animarlle a clase e que a fixera con máis ganas. Imos a empezar con moita enerxía con os 41 anos de Silvia e imos alá dibuixando círculos ca cabeza, eso é, suaves, comezamos sempre con mobilidade articular, eso é, cambiamos. Que se sinte ter un ano máis, Silvia? Pois agora facendo estes exercicios, pois síntome mellor, a verdad. Rejuveneces, non? Obviamente que Imos sí. cos ombros. E ademais agradezo vos moito tanto o confeti como a tarta. Imos agora á cadeira. Bueno, por dos un ano. Cambiamos. Como suelen decir os vellos. E daquilo moitas veces. Daquilo Xuntamos moitas as veces. pernas. Mira, ves, ela ten outra, daquilo moitas veces. Eu tamén se di. Doxe nun ano e daquilo moitas veces. Que conste que a min, por exemplo, non me gusta moito cumplir anos, Non? Non, eso de ir aumentando a cifra non me gusta, pero se non cumplo, malo. Cambiamos. Eu, por exemplo, cando cumplín os 20, xa me sentaron mal. E cando cumplín os 30 xa, bueno... Peor. Pero bueno, intentamos co deporte, intentar que non se noten aí os anos, manternos sempre activos. Imos cos pulsos, cos nocellos. Queres que che conte unha anécdota? Conta. Cando eu fixen os 30 Hacia anos. dentro. A verdade é que sentaronme fatal, así que obliguei a todo o mundo a Cambiamos vestirse de de pé. negro a celebrar o funeral dos 20. Entón todos íamos vestidos de Hacia negro. dentro. E fixen o funeral os 20, non o cumpleanos dos 30. Sen embargo, cando fixen os 40, dixen festón. Moi ben, pois aquí o que llevamos a dar ao funeral é o sedentarismo. Aquí o que imos a facer é estar sempre activos, vale? E imos a comezar agora co quecemento. Así que, pés separados, anchura das cadeiras, imos, baixamos e subimos apretando glúteos. Collemos aire, estendemos brazos e imos alo. Ai, Edi, eso. xa non me fai falta a cadeira. Non, xa ves, aquí imos progresando. Oe. E na casa igual, estou seguro que moita xente que empezou con nós, empezou tamén con cadeira e ahora xa está, bueno, xa está feito un toro, seguro. Que nos diría nós cando empezamos? E ahora xa nos sentimos moito máis áxiles, verdad? Sí. 2, 1... Vale, e agora imos a facer agachamento, pero desplazándonos cara ao lado. Imos ir cara á dereita e despois cara á esquerda. Entón, flexiono, volvo á posición de inicio e vou hacia outro lado. Hoxe sí que parece que hai coordinación nesta clase, outros días son caóticas. Non cantes, Víctor. Levamos o cuño hacia atrás, flexionamos a perna hacia onde imos, últimos segundiños. 7, 6, 3, 2, 1... Moi ben. E hoxe, para a clase de hoxe, o que temos que ter é unha colchoneta. Así que, ida por ela e que comezamos. Silvia cumpriu 41 anos, creo que dixo, e a verdade é que está como a rosa porque entrenou aí moito tempo, ou toda a vida, ou non sei, e véselle en forma. Creo que a estas alturas non me podo queixar e, dende logo, cumplir anos facendo exercicio e poñéndome en forma foi unha moi boa decisión. Non me lembro de cando tiña 41 anos. Pero eu estou encantada cos que teño, non me cambio. E bueno, oxalá chegar eu tan metida nestas rutinas fitness como para sentirme tan en forma aos 41. Eu aos 41 anos, vou seguir adestrando, eso seguro,
pero creo que vou estar máis calvo que o que sei o que é. Madre mía. Unha vez que xa temos a colchoneta, imos co primeiro exercicio, imos a traballar en cuadrupedia, este primeiro exercicio facendo o gato can, que xa o coñecemos de outras veces. O que facemos é, miramos ao frente, le empuxamos o ombligo hacia o chan, sacando o cuño hacia fora e soltamos o aire, mirando hacia o ombligo e empuxando as vértebras cara arriba. Inhalo ao frente e exhalo, agochando o ombligo e levando as vértebras hacia arriba. Aí damos de mobilidade á espalda. Seguimos. Inhalo, exhalo. Eso é. Unha vez máis, inhalamos. Exhalamos. Imos a dar dúas máis. E unha última. Moi ben, relaxo atrás. E o seguinte exercicio que imos a facer, vamos a facer 3 exercicios en posición lateral, vale? Entón, imos a facer primeiro os 3 exercicios dun lado e despois cambiamos de lado, vale? Entón, ímonos a colocar nesa posición de lado. Podemos colocar o brazo extendido ou mesmo se queremos apoiar a cabeza así, vale? Como estemos máis cómodos. O importante é que a cabeza este relaxada, este cómoda. Ben, corpo alineado. Colocamos a man na cadeira ou na colchoneta como estemos máis a gusto e collemos que vamos a facer unha abducción da perna, vamos a elevar, vale? Imos a ir aí e subimos. Inhalo, baixar. Exhalo, subir. Eso é. Eso. Imos traballando a zona do glúteos, cuádriceps, zona da cadeira. Imos a facer unha última. Moi ben, relaxo. Silvia, ca elasticidade que ten despois de tantos anos facendo danza, levanta a perna hasta o infinito e máis aló, e os máis quedamos un pouco máis aquí en terra, pero todo se andará. Cando estemos preparados, mesmo exercicio. Collemos aire, soltamos arriba. Eso é. Levamos o ombligo hacia adentro. Van 6. Moi Van fitness dos 7. 80 esta postura, eh? Van 8. A verdade que sí. Van 9. E van 10. Relaxamos uns segundiños. Estaba traballando duramente, solo que ao mellor desde fora parece que estaba aí como tomando o sol. Pero non estaba, non. Mantendo a mesma posición. Ahora, vou a elevar a perna e aquí vou a dibuixar círculos pequeniños. Primeiro nun sentido, vou a estar así 15 segundiños e os outros 15 segundos no sentido contrario, vale? Entón, preparámonos. Acordad, vai tirar daqui das cachiñas, así que imos arriba, subimos a perna e comezamos a dibuixar círculos cara atrás, suave, movimentos pequeniños. E aí imos 15 segundiños. Como tira. Tira, verdad? Jolín, a mí non me funciona, Edi. Parece unha tontería, pero non é unha tontería, Quero me rendir. Cambiamos sentido, ánimo, aguantamos aí arriba, aguantamos. Non Respirando. aguantamos, non aguantamos. Respiro. Últimos segundiños, manteño. muero. 5, Ai, ai, 4, 3, 2, 1. Vale, relaxamos aí, relaxo. Non sei, é que iso era imposible de facer sin que che doera e sin estar pensando en que se acabase xa. Xa que relaxamos, imos a facer uns 15 segundiños extra, de acordo? Non vamos a hacer medio minuto, imos a hacer uns 15 segundos, entonces vamos a ir 7-8 segundiños a un lado e 7-8 a outro, vale? Entonces, collemos, subimos e aquí imos alá, dibuixo círculos, a metade do tempo que estuvemos antes, Sigo aí, manteño e imos a cambiar o sentido, vamos alá, eso é. Xa notamos aí como vai tirando, vai quemando, 3, 2,
vale. Que pasou, Estrella? Ai, el culo mío. É que tiramos desde da punta do pé hasta as costas, todo por aquí, como se te pasara unha corriente. Foi un dos que máis me tirou desde que empezamos, E agora, o que imos a facer é a táboa lateral, vale? Entón, imos a colocar o cóbado debaixo do ombro, do ombreiro, e imos a estirar o corpo, e recordade que se non podíamos así, imos a levar a cadeira, flexionábamos a perna de arriba e subimos. E se non, incluso, que a perna de baixo flexionada e elevo aquí e manteño aquí, vale? Entón, nós imos intentalo desta posición. Estrella, ti como vas a facer? Como estás de ánimos? De ánimos ben, pero de mañotas tamén, así que vou facer... Vos na vosa casa, cada un o seu ritmo, e imos alá. Subimos e manteño aí arriba, subimos o brazo, mantemos aí equilibrio, traballando esa zona toda, o core, oblicuos, cadeira, eso, repartimos ben o peso do corpo, mantemos aí, respirando, uns 30 segundiños, Aí aguantamos, se non podemos, baixamos e descansamos. Voy yendo lentamente el plano. 5, 4, 3, 2, 1, vale. Moi ben, imos a colocarnos de outra maneira e imos a repetir o primeiro exercicio, a aducción de cadeira. Elevamos a perna. Ben, colocámonos nunha posición cómoda, pernas estiradas, o corpo alineado, collemos aire e subimos e baixamos, vale? Aí, traballando. Eso é. Moi ben. Estamos moi caladiños, non sei por qué, pero bueno. Por que non se acaba máis? Quero pensar que é concentración. É sufrimiento tamén. Vale. Tamén pensaba para min, pero vamos a ver, hoxe non é o meu cumpleanos, pois tiña que ser unha cousa así como un pouco máis light. Eu pensaba que non daba rematado. Estamos activos sempre. Collemos aire, soltamos arriba. E isto vamos a facer outras 10 veces. Van 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxamos uns segundiños. De verdad que tense que notar moito o efecto que fai, porque tirar, tira. E agora, recordade na casa, agora o seguinte exercicio que vamos a facer é ca perna arriba, imos a dibuixar círculos, vale? Todos estamos preparados? Non. Non? Pois hai que prepararse, vale? Collemos aire, subimos arriba e aquí, círculos pequeniños, vale? Imos primeiro no sentido, eso é... Manteño a perna estirada, arriba, círculos pequenos. Inhalo medio círculo, exhalo outro. 2, 1, cambio sentido. Aí, noto aí a Noemi, xa, mira, non me fai falta mirar para atrás que se están vendo ya a cara de sufrimiento. Para nada. Nada que vai. Tipo unha sonrisa sempre aí. 4, 3, 2, 1. Vale, relaxo aí. Ai, como a tira, Tira. Ai, como... Jolines. Eu que creía que ia ser unha clase fácil. Nada. Sí, Aquí sí. de fácil nada. Aquí vimos a traballar, 20 minutiños non é nada, vale? Así que ahora imos a repetir o exercicio e ahora a metade de esforzo, de acordo? Xa vai esa zona bastante traballada, subimos ahora e mantemos aí. Vamos, 7 segundiños cara a un lado e 8 cara a outro. Aí, iso é. 4, 3, 2, 1. Cambio sentido. 3, 2, 1. Vale, moi ben. Xa se vai notando, Si chego a meter agora outros 30 segundos, algún pide papas. O da patadiña, cos círculos aí, que parece que non faz nada, tira, pero moitísimo. Os círculos eran matadores. Noemi nese momento foi a portavoz da clase.
poderíamos dicir todos o mesmo que ela, pero, bueno, ela como xa soe dicir así, saíulle da alma, e creo que os demás estábamos pensando canta razón tes. Ahora, imos a facer a táboa lateral. Nós, como estamos moi en forma, Estrella tamén, imos ir arriba, verdad? Collemos aire e soltamos arriba, mantemos aí, aguantamos. Eso é. Aguanto a respiración. Non aguanto a respiración, manteño a respiración facéndoa, levando o ombligo hacia dentro. Levamos a cadeira, que pasou, Noemi? Resbalan os pés. Resbalaron. Fregaron antes o suelo, entón... Xa estou mollado. Ya lavou. Ánimo. 5, 4, 3, 2, 1. Vale, moi ben. E agora imos a volver a traballar en cuadrupedia. Vamos a aproveitar para relaxar esa zona e imos levar o cuño hacia atrás. Mentre eu explico o seguinte exercicio, relaxo atrás. Eu son o blanco fácil, entón, pois, dimetíase comigo porque, claro, porque a quen lle costa máis, a min. Moi ben, imos ahora xa co último exercicio, imos con patada de glúteo, en posición de cuadrupedia, colocamos as mans debaixo dos ombreiros, se queremos tamén podemos colocar os antebrazos, e agora o que imos a facer é, simplemente 5 veces imos a estirar a perna hacia atrás e volvemos, vale? E despois desas 5 veces, facémolo ca outra e rematamos, vale? Entón, collemos aire e imos a comenzar ca perna dereita, collo aire, solto, estendo, e recollo e volvo a posición inicial. Solto, estendo. Sempre ca mesma, hasta que eu diga que cambiamos. Van 3, 4, e ahora 5, e cambiamos de perna. Collo aire, solto. Outra vez. Seguimos. 2 máis. E unha última. Moi ben, relaxo atrás. Mantemos aí. Mantemos, aguantamos aí un segundiño, relaxamos a zona lumbar, a zona dos glúteos e agora imos levar a perna flexionada cara adiante para estirar esa zona que traballamos moitísimo hoxe, zona do glúteo que vai nos quente pa casiña, Vai. Abrimos aí. E hoxe vai, Ese foi o regalo de cumpleaños que fixemos a Silvia. Sí. Para rematar co cu da Kardashian, Home, claro. Mira que non fai falta operacións ni nada, traballar. E aí, mantemos uns segundiños, cambiamos. Eso é. Moi ben, abrimos ben o peito. Vos que tal na casa, como están esas cachiñas? Aquí, Estrella, vai salir dura como unha pedra, Oi, a cabeza xa teño dura. Moi ben. Noemi, foron efectivos os exercicios? Estou cun cu, vamos. Moi ben. Imos a colocar ahora, imos a abrir aí a zona do abdomen. Abrimos aí un pouquiño. Eso é. Intentamos separar a pelvis do chan. Mantemos aí uns segundiños. Aguanto aí. Perfecto. Levamos o cuño hacia atrás. Aguantamos aí uns últimos segundos. E aí imos ir cara arriba ahora. Subimos despaciño. Imos ir ahora. Imos a subir, imos ir cara a un lado. Aguanto aí, xa é o último exercicio de estiramentos. Aguanto, cambiamos de lado. Volvemos ao centro. Moi ben. E por hoxe damos por finalizada a clase. Excelente traballo, xentiña. Moitísimas gracias por estar sempre aí con nos aquí en Pulso Activo. Lembra manter o corpo en movimento sempre, entre que sexa un pouquiño cada día. Eu son Edio, o teu adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, rapaces, sí señor. Así me gusta.